Esta é a historia de Fico. Fico é un neno de 5 anos, argute e un pouco zarapalleiro. Gústanlle moito os animales e as plantas, el que ven ser a naturaleza en xeral. Fico pasa moito tempo cos seus bolos, sobre todo col seu bolo. Fico, se de algo ten claro, é el que quer ser de grande, el quer ser bonito. Un día na escola falaron das profesións e del que querían ser cando fosen grandes. E el, cansado de que sempre lle desen distintas propostas del que debera ser, que si barbeiro ou obreiro, que si practicante ou cantante, que si médico ou informático, que si carpinteiro ou alguacil, que si peluqueiro ou camareiro. El dixo firmemente: Eu quero ser bolito. Por que quererás ser bolito, Fico? Que pensades? Haberá que preguntarlle. Fico, por que queres ser bolito? Eu quero ser bolito porque amasa uns bollíos de chourizo que me quitan el hipo. Eu quero ser bolito porque fai carracas coas que atolondro toda a casa. Eu quero ser bolito porque tá chen de historias de cando era rapacín e de como xugaba a tocar el pendín. Eu quero ser bolito porque ten un horto que lle habla de todo, rabizas, patacas e hasta espinacas. Eu quero ser bolito porque cría pitas que poen ovos todos os días. Eu quero ser bolito porque dá uns chuchos que dan moito gusto. Eu quero ser bolito porque cando llevo unha zampada, cúrame coa pomada. Eu quero ser bolito porque, aunque me diga que soy un zarampallo, sempre me axuda col traballo. Pero sobre todo, eu quero ser bolito, porque sabe fer de todo, dende amasar hasta xugar, dende curar hasta bailar, dende limpar hasta berrar, dende ller hasta correr, dende reñir hasta cuspir, e asina podería seguir hasta aburrir. E vosotras e vosotros non queredes ser bolito, ou bolita, de grande. Pois así deste xeito acabouse el conto de Bolo. El conto nel que este protagonista, que se chama Fico, quer ser bolito de grande. E é que non lle falta razón, porque dice que Bolo que sabe fer de todo. Por eso, este conto, cando lo escribín, pensei e inspireime nos bolitos e nas bolitas, porque en realidad, para mí, eu creo que saben fer de todo. E, ademais de eso, facilitan a vida aos papás e as mamás. Fainos que a vida sea máis fácil, máis cómoda, axudándonos moito con os nenos e con as nenas. O sea, con os netos e con as netas. Así que este conto rinde un pequeno homenaxe a esos bolitos e bolitas que están aí. Por iso é tan importante cuidar de ellos, cuidallos moito e, sobre todo, respetallos. Espero, de corazón, que este conto chegase a lo máis hondo del voso corazoncín e apreciedes de verdad a figura, o sea, el papel fundamental que ten os bolitos e as bolitas a día de hoy. Un chuchín para todos.